A Policía Nacional investiga unha presunta malleira a un mozo da localidade de 19 anos, na zona de Bandorrío. Ao parecer, a agresión produciuse na madrugada do sábado ao domingo, á saída dun dos locais de ocio existentes nesta zona. O mozo agredido atopábase no exterior cando recibiu un golpe na caluga. Ao dirixirse ao mozo que presuntamente o golpeara a pedirlle explicacións, e prácticamente sen mediar palabra, este xa lle propinou unha nova puñada na cara. Nese momento iniciouse unha pelexa na que posteriormente entraron outros 2 ou 3 mozos máis, que seguiron golpeando ata tiralo ao chan, dándolle incluso numerosas patadas. O xoven ferido foi trasladado en ambulancia nun primeiro momento ata o Hospital da Barbanza, pero finalmente foi derivado ao Clínico de Santiago, debido ao estado no que se atopaba. Ten numerosas mazaduras por todo o corpo e terá que ser operado do nariz, xa que resultou fracturado despois dos golpes sufridos durante a agresión. A familia xa presentou a correspondente denuncia dos feitos na comisaría. As cámaras existentes no exterior de varios dos locais axudarán tamén a esclarecer boa parte do acontecido.